Galicia é un agasallo da nai natureza. Aquí, a vida ábrese paso fecunda en cada recuncho da nosa xeografía. A terra, o mar, o sol, a auga, o vento, coa súa forza e bravura debuxaron a nosa paisaxe e cicelaron o noso carácter. Hoxe é o noso compromiso con estes recursos naturais o que forxa o noso futuro. Galicia, azul e verde, é un refuxo climático natural que coidamos cada día, grazas ao compromiso de todos os galegos e galegas. Nas rúas, nos pobos, no monte, no litoral. Un compromiso para ser máis eficientes, responsables e sostibles día a día. Dende a acción. Dende a determinación. Un compromiso para apreciar tanto que temos e que merece a pena coidar. Porque coidar a vida que nos rodea é unha forma digna de ser e de estar para preservar esta riqueza natural de Galicia. Galicia, refuxio climático.